vacacións, pero o anuncio foi fai unha semana e parecenos que un xerente executivo sí tiña que estar aquí para facer, non sei, dar unha explicación máis razonable ou tratar de defender unha situación que considero que ti como xerente executivo de aquí se debes considerar que non é razonable, cando ademais fixeches anuncios durante estes últimos anos que non se iba a pechar o paritorio, que todo o contrario, que se estaba potenciando. Entón, polo tanto, nos remitimosche que todos os traballadores outro día decidiron pedir a tua dimisión, non? Eso por un lado. Segundo, gustaríanos que lle comunicaras ao Conselleiro de Sanidade que vamos estar pechados neste hospital e que non veña a dar unha explicación porque pensamos que así o merecemos. Penso que tamén quería falar a plataforma. Sí, bueno, nos opinamos básicamente o mismo. Parecenos que non é de recibo como xerente que, vamos, o capitán deste barco, sería que este desaparecido nunha situación de desmantelamento xa absoluto deste hospital, sin defender o servicio do pueblo, un servicio que vai a causar unhas graves consecuencias para a población. Tú sabes ben, porque sabes, conoces a población, conoces as distancias, e, bueno, pois eso, que creemos que se tú que eres o que xerentas este hospital, non estás aquí defendendo os servicios, que, como decía Eva, non fai moito, publicábase nun medio de comunicación que non solamente non se iba a cerrar, sino que se iba a potenciar con unha silla que non sei como se chama, que ten un nombre moi raro, bueno, con unha serie de cousas que melloran o servicio. Parecenos increíble, ou o fixeron a espaldas túa, que non o queremos, nos pensamos que si o sabías e que non quixeches estar. Entón, bueno, nos apoiamos evidentemente a solicitud de dimisión. Ben, é certo que estaba de vacacións, eran unhas vacacións programadas e avisadas con antelación. De feito, pedinlle aos compañeros dos sindicatos que tuveramos a reunión que vemos todo habitualmente cada mes antes de marchar de vacacións. O que pasa non pudo ser, non sei por qué, pero eu avisei con tempo que a segunda quincena de novembro non iba a estar no hospital. É certo que estando de vacacións se me comunicou por parte do xerente que se tomaba unha decisión, que é unha decisión que non entendo que non é unha decisión arbitraria, que se tome dun día para outro, que é unha decisión basada nuns informes técnicos, que entendo tamén a sensibilidade que provoca este tema na poboación de Verín, pero que non é unha decisión arbitraria ni que se toma porque vayamos en contra do Hospital de Verín e o noso interese a pechar o Hospital de Verín e moito menos. Os informes son os informes técnicos, de acordo? Eu nestes días que estuve fora informeime continuamente do que falaban tanto os veciños como que falaban tamén os propios traballadores, o que falaban os especialistas de Ourense, o que falaban o Dr. Doval, o que falaba o Dr. Fernández Cebrián. Entendo que é unha decisión que xa na miña chegada neste hospital, na primeira reunión que tuvemos, acórdome que xa se falou do problema que podía ocurrir no paritorio de Verín se a taxa de natalidade seguía sendo unha taxa de natalidade moi baixa. Cando eu cheguei aquí no ano 2017 tuvemos 120 nacimientos, baixou a 90 no ano pasado, e neste ano a cifra caída é dramática. Era unha decisión que, como ben sabedes, e como responsable da plataforma de veciños e tamén os compañeros dos sindicatos, xa no ano 2016, antes da chegada miña a este hospital, o Dr. Doval se había manifestado nun informe nese mismo sentido do que acaba de facer agora tamén. É unha decisión difícil, entendo que é unha decisión difícil que afecta os veciños de Verín, pero que non é unha decisión arbitraria, nin que vai en contra nin do hospital, nin se vai a pechar o hospital, nin vai en contra dos dereitos das persoas que están aquí. Simplemente por cuestións de seguridade dos recién nacidos neste hospital, tomou a decisión de centralizar eses partos en Ourense.